Hola. Bueno, por fin atopei como demonios facer para que nos aparezan as tallas e cores aquí nas liñas das facturas, das entradas, dos albarás, dos pedidos. Bueno, recordade que eu si creo un pedido, vamos a ver, meto un artigo, vamos a meter un artigo, aí, pues eso, zapatillas. Agora, si quero introducir as distintas combinacións de tallas e cores deste artigo, o que teño que facer é ir aquí a máis opciones, comprar varias tallas e colores ou pulsar, ainda que aquí di Alt F3. Curiosamente, cando estamos nun pedido a proveedores, é F3 a secas, non é Alt F3. Alt F3 é para como se chama isto? Para as entradas de mercancías. Ou sería para pedidos a clientes, entradas de mercancías. Entón, aquí eu estaba aquí e pulsaba. Bueno, espera, es que ahora non, ahora nin xo. Volvo aquí, entro e agora estaría aquí e pulsaría F3. Bueno, e entón aparecen a historia esta. Se non, recordade a outra opción, a ver, escape. Volvemos aquí, atrás, estou introducindo o artigo, intro, e agora daría aquí, bueno, eso xa sabemos as das maneiras, bueno, non me enredo. A historia é que unha vez que eu introduzco, pues, vamos a ver, vamos a meter aquí 40, 50 e 60, vale, gravo. Aquí debería aparecerme, aquí non me aparece que talla é esta, que talla esta e que talla esta. De feito, se quero modificar, mellor me equivoquei e quero modificar unha delas, non sabería nin como. Bueno, atopei donde demonios, o sea, que facer para que me aparezcan aquí as tallas e cores, aquí as columniñas. É unha cousa que, en fin, eu non me entendo. Puñetera casualidade, acepto. Vamos aquí a configuración. Vamos a configuración e facemos algún cambio aquí nos descontos. Desmarco este ou desmarco estes dous, non necesito aí dous descontos. Son as columnas estas que me aparecen aquí. Estas aquí. Eu non necesito aí desconto 2, desconto 3. Deixo só desconto 1 e acepto. Pois agora, ao cambiar o tema dos descontos, aparecenme as tallas e as cores. Non sei por que así nin por que non. O caso é que creo que isto vamos a ter que facelo en todos os documentos. E o que tampouco estou seguro, e vou probar agora, é que acabo de descubrirlo. Vou crear un novo pedido. Espero non ter que facer isto cada vez. Con facelo unha vez, sexa suficiente. Vamos a ver. Busco. Meto un artigo. E mira, aí está. Tallas e cores. Entón, imaginade que só quero pedir unha talla determinada nunha cor determinada. Aquí só teño unha cor. Entón, xa non necesito andar co Alt F3. Eu agora metería aquí a cantidade de tiro, e se quero meter agora outra talla e outra cor, pues, introduzco o artículo e coloco aí a talla e a cor. Se o que quero é meter ao mesmo tempo varias, pois o lógico é utilizar o rollo este do F3. Pero tamén é certo que se agora eu quisese modificar esta de aquí, eu teño aquí diante isto e digo, non era 35, era 37, xa está. Bueno, e agora vamos a facer outra proba, o sea, xa está, unha vez que o facemos xa nos aparecen as tallas e cores. Agora vou ver nas entradas, espera, vamos aquí a comercial entradas, vou dar de alta aquí unha nova entrada e a ver se me aparecen. Non me aparecen por defecto, polo tanto, tería que vir aquí a configuración, tería que vir aquí
cambiar algo, ahora teño desmarcado aquí, desconto 1 e desconto 2, desmarco, desconto 3, marco desconto 1. O mellor hai outra maneira, eu non a toquería. Vou facer iso xa está. Bueno, pois nada, agora sería o de sempre, pulso aquí, varias tallas e cores, e introduzco aquí, bueno, ya que non meteu o artigo, vamos a meter o artigo, vale. Meto aí 300 unidades, porcentos, bueno, las que sea, grabar, e aí está, tallas e cores. Aí neste artigo, como non había cores, pues me aparece aí estos. Pero bueno, mira, é o que hai, é o que hai. Recordamos, vamos a configuración, e o que temos que facer é facer algún cambio aquí nos descontos. Marcar un ou desmarcar un. Facer aquí algún cambio. E creo que isto, porque antes estiven tocando e cedillando, marquei aquí descripción e concepto e creo que non me fixo caso. Non sei exactamente... Bueno, en fin, xa está.